Ola, chicos, mirade, aquí temos 3 animais e 3 caquiñas. Saberíades dicirme que caquiña corresponde con cada animal? Sí, sí. A ver, colocádeas por debaixo, a ver si... Ah, Vamos a ver. ah. ¿Dónde coloco? E por que pensades que é así? Porque esta va en esta. Pero por qué? O sea, que este fai caquiñas cadradas? Sí. Sábelo ti, sí? Sí, porque no miren mis dibujos. Víchelo nos teus debuxos. Sí. Ah, e este fai caquiñas brancas? Sí. Sí, e por qué? Porque lo ven de los dibujos. Ti tamén o biches nos debuxos? E Irati que nos conta? Que esto lo vi en mis dibujos. También, o sea que sabéis qué caquitas son de cada uno Sí. por los dibujos. Vale. Muy bien, pues ya veremos. Boa, rapaces, mirade, aquí temos 3 animais e 3 caquiñas que fan estes 3 animais. Saberíadesme dicir que caquiña fai cada un? Sí. A ver, colocádeas por baixo. ¿Cómo fue esta? O raposo fai esa. E por que o sabes? Porque lo vi en la tele. Víchelo na tele. Ah. E a ver, quedaríannos estes dous. Así. Ah, sí, sí. E agora quedannos estes dous. A ver, Mateo. Desas caquiñas... Ese que caquiña fará? A ver, cal te imaginas? Esa, esta de aquí. E por que pensas que é así? Por qué? Porque es así. Porque es así. Pareceche que é así. Joana, entón ti crees que ese que tes aí fai esta caquiña cadrada? Sí, e por que o pensas? Los dibujos. Porque víchelo nos debuxos tamén. Bueno, vale, pois xa veremos se é así. Chicos, mirade. Aquí temos 4 fotos de animais e 4 nomes. Saberíades poñer o nome de cada animal debaixo da súa fotografía? Sí. A ver. Debaixo, eses que vayan debaixo. Así. Moi ben, pensades que é así, non? Ovella marina, medusa, oso e cisne. Chicos, mirade, aquí temos 4 imaxes de 4 animais e 4 nomes. Saberíades colocar o nome de cada animal debaixo da súa fotografía? Veña, intentadeo. Este con este. Esta con este. Son blancos, son blancos. Claro. Bruno, ti pensas que ese é o morcego branco porque son brancos, non? Sí. Claro. Pois mirade, eles pensan que eses son os morcegos brancos, ese é o demo espiñoso, este é o clamidosaurio e este é o wombat. É correcto así? Sí. Pensades que é así? Sí, sí. Vale, xa veremos. Hola, chicas, mirade, aquí temos 4 imaxes de animais. Saberíades poñer o seu nome por debaixo? Sí. Sí. A ver. Es lo único que queda. Este tiene espinoso porque tiene espinas. Sofi, ti que pensabas que este era o demo espiñoso porque tiña espinas, non? Sí. Vale. Pois este é o resultado. Basilisco, axolote, ornitorrinco e demo espiñoso. Creedes que é así, non? Sí. Bueno, pois xa veremos. Ola, rapazas, mirade. Aquí temos 5 imaxes de 5 animais. Saberíades colocar estas características de aquí debaixo de cada animal? Sí. Sí. A ver.
Veña, ide colocando algunha, así. A ver si podemos adiviñalas. Tédelo. A ver, imos ver o resultado, que pensades? Vos pensades que este animal ten uns colmillos moi rechamantes? Sí. Que o seu nome débese ao veo nocturno que emite? Que neste caso anda coas mans? Que primeiro son cágados e despois convértense en que? En ras. E que fai son coas as. Estades de acordo, entón, en que é así? Bueno, pois xa veremos. Bos días, rapaces. Mirade, aquí temos 6 imaxes de 6 animais e 6 características. Poderíades relacionar cada característica cun animal? Sí. Veña, intentadeo. Joana di que os mamíferos non poñen ovos e Mateo di que poden poñer. A ver a que acordo chegades. Ovíparo. Sí, ovíparo é... Bueno, a ver. Xa está, pensades que é o resultado final, imos ver. Sí. Pensades que é un animal que se autorrexenera. Sí. Sí. Que corre coas dúas patas en riba da auga. Sí. Que a súa caquiña ten forma de cadrado. Vale. Pensades que é un animal mamífero ovíparo. Sí. Aínda que Joana pensaba que os mamíferos non podían poñer ovos. Sí, ovíparos. Animal que absorbe humidade polas púas. E estas teñen o corpo xelatinoso. Vale, ese é o que vos pensades, non? Sí. Bueno, pois xa veremos.